O Concello Estradense aprobou onte cos votos do equipo do Goberno Popular o traspaso da dedicación parcial aprobada en orixe para o edil Juan Constenla a Nemesio Rei. Constenla continuará como coordinador da área de obras e servizos municipais no rural. O número de parados registrados nas oficinas dos Servizos Públicos de Emprego, antigo INEM, subiu en 11.274 persoas en novembro en Galicia, en relación ao mes anterior, o que supón o maior ascenso en termos absolutos do Estado. Mañá comezará o primeiro mercadillo solidario de Nadal no veciño concello de Teo, no que participarán as asociacións vendendo produtos, principalmente de segunda man, doados por particulares, de cara a buscar novas vías de financiamento. É para presentar o deporte no Nadal, que vai ser para rapaces de 5 a 12 anos de idade. Vai se celebrar no pabellón Couto Ferreira en multiusos os días, a semana do 26 ao 30 de decembro, ¿no? Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecots. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. O Concello Estradense aprobou onte cos votos do equipo do Goberno Popular o traspaso da dedicación parcial aprobada en orixe para o edil Juan Constenla a Nemesio Rei. Constenla continuará como coordinador da área de obras e servizos municipais no rural, ademais de como edil de Cultura e Medio Ambiente, pero sin soldo. Pola súa banda, Nemesio Rei, ata agora responsable da Concellaría de Eventos e Mercados, disfrutará de dedicación parcial para encargarse ademais de obras e servizos no rural, levando a cabo unha labor que dependerá directamente da alcaldía. Os dous grupos da oposición estradense votaron en contra desta reorganización de áreas de goberno, considerando a unha improvisación. A edil socialista Belén Louzao lamentou que se usen recursos públicos para solucionar problemas no grupo de goberno ou problemas persoais dos concelleiros. Pola súa banda, o nacionalista Xosé Magariños considerou que se perderá eficacia e eficiencia ao fragmentar en diversas persoas e subáreas as cuestións relativas ao ámbito rural. Cree que o resultado podería ser unha falta de coordinación que irá en prexuízo dos intereses dos veciños. O alcalde estradense, José López, cerrou o debate sobre o asunto recordando que durante os 6 meses transcurridos da legislatura en curso, Juan Constenla non fixo uso da dedicación parcial, non percibiu un só euro. Indicou que o cambio de responsabilidades non suporá un incremento de costes e asegurou que o seu goberno rebaixou un 15% o gasto de soldos dos políticos respecto ao bipartito, pasando a nómina do alcalde de 62.000 a 42.000 euros e a dedicación parcial de 24.000 a 20.000. López justificou o cambio da dedicación, asegurando que neste momento fai falla estar o máis preto posible dos veciños e ser un goberno útil. Manifestou que se leva a cabo para seguir traballando na mellora da cercanía e dos servizos. Por outra banda, o Pleno aprobou por unanimidade instar a Xunta a que cumpla o seu compromiso económico coa AG59 e a Cidade do Moble. A alcaldía entende que neste momento obras e servicios no rural precisan unha dedicación especial, explicou José López. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodoméstico Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus.
Disfruta con nós do plan Renove de electrodomésticos e dunha financiación a túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Master Cadena, elixe Electrodomésticos Rei. O Bloque Nacionalista Galego da Estrada levou a pleno ordinario que se celebrou onte diversos asuntos de interese de todos os veciños e veciñas da Estrada. A través do seu concelleiro, Xosé Magariños, os nacionalistas interesáronse polas xestións que supostamente están a facer o goberno municipal para arranxar o muro de contención de Figueroa, que ameaza con virse abaixo, cos conseguintes danos persoais e materiais se isto chegara a suceder. Neste senso, o concelleiro do BNG interesouse pola data na que comezarán os traballos de afianzamento do muro. Outra cuestión que suscitou o interese do nacionalista foi o plan de aforro enerxético levado a cabo polo goberno municipal, especialmente no rural, coa retirada de diversos puntos de luz. Magariños interesouse polo custe, así como do aforro que este plan de aforro supón para as arcas municipais. Noutra orde de cousas, Xosé Magariños tamén preguntou ao alcalde polo acto de entrega dos talóns das subvencións deportivas a diversas entidades e clubes deportivos do concello. O nacionalista criticou este xeito de entregar as subvencións, xa que a lei indica que todo tipo de subvencións teñen que pagarse por transferencia bancaria, e non entregando un talón nun acto público, como aconteceu hai uns días, dando a impresión de estar facéndolle un favor ás asociacións e clubes, o máis puro estilo caciquil, que recorda tempos pretéritos. O concelleiro nacionalista, logo das reiteradas queixas dos veciños e veciñas do Val de Bea, exixiu ao alcalde o arranxo do firme da estrada Portela Souto de Bea, que se atopan en moi mal estado. Recordoulle que sobre esta cuestión hai mocións aprobadas por unanimidade de todos os grupos con representación municipal, pedíndolle á Diputación de Pontevedra o arranxo da principal vía de comunicación desta zona da estrada. Por outra parte, Xosé Magariños tamén lle recordou ao alcalde que en idéntica situación se atopa a estrada Callobre-Ponteledesma e que tamén pide a gritos un arranxo inmediato. Pastelería Mimela, pasteleiros na estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. O número de parados registrados nas oficinas dos Servizos Públicos de Emprego, antigo INEM, subiu en 11.274 persoas en novembro en Galicia, en relación ao mes anterior, o que supón o maior ascenso en termos absolutos do Estado, por diante dos incrementos registrados en Baleares, 10.396, e Andalucía, 8.315. En termos relativos, a suba do desemprego en Galicia é a terceira maior, pois o incremento galego é do 4,66%, por detrás únicamente do 11,26% de Baleares e o 5,15% da Rioxa, segundo os datos publicados este venres polo Ministerio de Traballo e Inmigración. En toda España, o número de desempregados marcou unha nova marca histórica en novembro, ao situarse en 4.420.462 persoas, tras subir no mes en 59.536 desempregados, un 1,37%. Trátase do terceiro maior repunte experimentado polo paro nun mes de novembro dende 1996, cando arranca a serie histórica comparable. En concreto, o peor novembro da serie foi o de 2008, cando o desemprego creceu en 171.243 persoas, seguido do de 2009, no que 60.593 persoas quedaron sen emprego. En Galicia, o total de parados situouse o pasado mes en 253.416 persoas, tras registrar un aumento do 9,36% no último ano, o que supón que se anotaron nas listas de desempregados 21.695 persoas máis. Neste caso, a galega é a sexta comunidade na que máis crece o número de parados, aínda que na comparación relativa é a oitava. O desemprego creceu máis entre os homens que entre as mulleres en novembro, ao subir un 5,99% no primeiro caso e un 3,46% no segundo.
Non obstante, o paro femenino segue superando con 132.776 desempregadas, o masculino con 120.640 desempregados en termos absolutos. Ademais, o paro entre os menores de 25 anos tamén se incrementou un 7,81% en novembro ata alcanzar as 21.768 persoas. Delas, 12.028 son homens e 9.740 son mulleres, de acordo cos datos do Ministerio. O sector dos servizos situouse un mes máis como que suma un maior número de parados, ao incrementarse en 5.785 e a alcanzar un total de 137.811. Na construción anotáronse en novembro 2.347 persoas máis, o que deixa a cifra global en 41.843, mentres que na industria incrementanse en 1.692 a lista de parados ata os 38.759. Pola súa banda, 533 persoas engrosan as listas na agricultura, son 6.977 en conxunto, e o colectivo sen emprego anterior suma 917 persoas e sitúase en 28.026. Por provincias, o maior ascenso corresponde en novembro a Lugo, que sobe un 7% as súas listas do paro, ao se anotar 1.637 persoas máis. O total sobe ata os 25.021 parados. Segue Ourense cun 6,98% e 1.832 persoas máis. En total son 28.069. Na Coruña o ascenso é do 4,06%. Súmense 3.873 persoas e alcanzan as 99.344. En Pontevedra crece un 4,05%, 3.932 parados máis, ata os 100.982. Na comparación interanual, o maior incremento é o da provincia pontevedresa cun 11,03%, por diante do 8,52% da Coruña, o 8,49% de Lugo e o 7,26% de Ourense. Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, Centro Comercial Aberto. Mañá comezará o primeiro mercadillo solidario de Nadal no veciño concello de Teo, no que participarán as asociacións vendendo produtos, principalmente de segunda man, doados por particulares, de cara a buscar novas vías de financiamento. A actividade está coordinada dende o Departamento de Cultura, dirixido por Carme Hermida. O mercadillo farase os días 3, 4, 10 e 11 de decembro na Casa Común de Rarís. O horario de funcionamento será de 11 da mañá a 2:30 da tarde e de 4:30 a 9. Durante as 4 xornadas haberá actividades lúdicas e talleres. Mañá sábado 3 pola mañá farase un obradoiro de globoflexia entre as 11:30 e a 1. Pola tarde haberá unha exhibición de agility ás 5 da tarde e traballarase na elaboración dunha coroa con bolas de Nadal. Para facer a coroa, os participantes deben traer unha percha metálica fina, bolas de distintos tamaños e cores, e cintas, lazos de cores ou plumas. Así, ademais de participar no mercadillo, poden ter adornos navideños artesanais e a bo prezo. O domingo 4 pola mañá faránse xogos e pola tarde a partir das 5 poderase ver unha obra de teatro do alumnado de Aspamite. A próxima fin de semana haberá contacontos, obradoiros de maquillaxe, xogos populares e unha obra de teatro da Asociación Cultural A Mámoa. Segundo indican dende o Departamento de Cultura, está previsto que neste primeiro mercadillo solidario participen polo menos as asociacións Aspamite, Teenses pola Igualdade, a Asociación de Veciños Raviña Valdés de Cacheiras e a Arcos Tilos. Esta última explica que poñerá á venda menaxe do fogar, decoración, textil, xoguetes ou libros a prezos económicos. Por outra banda, pero sen deixar o traballo da Consellería de Cultura de Teo, informan de que a programación de Nadal comeza con maxia. Mañá sábado 3 ás 6 da tarde no Centro Sociocultural da Ramallosa haberá unha sesión de maxia familiar co mago Richard, e que o acceso é libre e gratuito ata completar o aforo. O sábado 10 de decembro tamén ás 6 no Centro Social e Cultural da Ramallosa haberá unha sesión máxica co mago Cayetano Lledó.
Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada. Nada, é para presentar o deporte no Nadal, que vai ser para rapaces de 5 a 12 anos de idade. Vai se celebrar no pabellón Couto Ferreiro en Multiusos os días, a semana do 26 ao 30 de decembro, no horario de 10 a 2. E o custo vai ser de 12 euros por rapaz e vai haber un límite de 100 plazas, non? Para anotarse no teléfono do Concello 986 57 0030 ou vindo aquí e preguntando por o técnico de deportes de Visimal, pois xa lle fai a inscripción. O programa chamase Deporte no Nadal. O que intentamos é que os máis cativos da casa pasen un Nadal un pouco xogando e facendo actividade deportiva. Estamos intentando un pouco facilitar tanto a vida laboral dos pais e nais, para que estes días que teñen vacaciones os rapaces poidan seguir traballando e os rapaces estén facendo actividade deportiva e ocupen o seu tempo dunha forma san. É un pouco o programa, como ben explicaba Ismael, vai ser de 10 a 2, onde os rapaces o luns e o martes van ter deportes de aventura. Vamos ter ali un rocódromo, vamos ter ali unha tirolina, vamos ter tiro con arco, obradoiros de cabullería, que é un pouco como se faen os nudos e todas esas cousas nos deportes de aventura. E o mércores, xoves e venres vamos a ter os diferentes deportes que temos aquí na Estrada. Os deportes de raqueta, vamos a introducir o tenis de mesa, vamos a facer badminton, vamos a ter deportes colectivos como o fútbol e o baloncesto, e aparte tamén vamos ter o atletismo. Un pouco o que intentamos con este tipo de iniciativas é que os rapaces poidan coñecer todos estes tipos de actividades que en inverno pódense facer aquí no Concello da Estrada, como son os deportes de raquetas, deportes colectivos e, sobre todo, destacar os deportes de aventura, que temos varias empresas no noso Concello que ofertan este tipo de actividades, e con isto o que queremos é dar a coñecer un pouco todos esos deportes. Nada máis, o que esperamos é que haxa unha boa participación, que a xente se apunte canto antes e que pasen un bo Nadal. A inscripción estaría aberta desde hoxe hasta o mércores día 21, e despois o 22 publicaríase na página web do Concello a lista de rapaces que van a asistir ás actividades. Sempre a actividade está supeditada a un mínimo de participantes. Hai monitores especializados en cada unha das actividades. O que vamos a tratar é que os rapaces pasen e coñezan un pouco todos os deportes, pero aparte o que van a estar é xogando en todo momento. Non queremos que estén ali facendo tiro, non, o que queremos que vayan ali a xogar con outros rapaces, a que se pasen un bo Nadal facendo actividade deportiva. Sobre todo vamos a ter monitores especializados en todas as actividades, e vamos a facer un mini torneo final onde un pouco que vai premiar o xogo e non tanto o deporte, non tanto que engañe que perda, vamos. O que é o rocódromo, tiro con arco, tirolina, obradoiros, eso, a empresa que o monta pois xa trae monitores e todo, os seus monitores para... ITNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ITNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño de programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ITNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ITNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías.
O sábado, Galicia vai quedar nunha situación intermedia entre o forte anticiclón situado nos Azores e unha profunda borrasca no Atlántico Norte, cunha marcada circulación zonal. Deste xeito, agárdanse ceos anubrados en xeral e algunhas chuvias febles intermitentes, máis probables e frecuentes na metade oeste. As temperaturas non experimentarán cambios importantes ou descenderán lixeiramente as mínimas. Os ventos soprarán de compoñente oeste, frouxos en xeral, con intervalos de moderado no litoral norte, con refachos fortes durante a tarde no área de Ortega Albares. A configuración da atmósfera na xornada do domingo apenas terá cambios con respecto á do sábado. Seguiremos baixo o fluxo de ventos de compoñente oeste e, polo tanto, con ceos en xeral moi anubrados e algunhas chuvias intermitentes, máis frecuentes na metade oeste. As temperaturas non terán cambios ou ascenderán lixeiramente. Os ventos soprarán do oeste ao suroeste, frouxos en conxunto. Moderados no litoral norte, con refachos fortes en Ortega Albares, con tendencia a aumentar en xeral pola tarde. A combinación gañadora no sorteo da primitiva de onte xoves foi a formada polos números 2, 15, 18, 26, 32 e 45, complementario 19 e reintegro 1. E o número gañador no sorteo da 11 de onte xoves foi o 68.015, 68015. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. O Concello Estradense aprobou onte cos votos do equipo do Goberno Popular o traspaso da dedicación parcial aprobada en orixe para o edil Juan Constella a Nemesio Rei. Constella continuará como coordinador da área de obras e servizos municipais no rural. O número de parados registrados nas oficinas dos Servizos Públicos de Emprego, antigo INEM, subiu en 11.274 persoas en novembro en Galicia, en relación ao mes anterior, o que supón o maior ascenso en termos absolutos do Estado. Mañá comezará o primeiro mercadillo solidario de Nadal no veciño concello de Teo, no que participarán as asociacións vendendo produtos, principalmente de segunda man, doados por particulares, de cara a buscar novas vías de financiamento. Nada, é para presentar o deporte no Nadal, que vai ser para rapaces de 5 a 12 anos de idade. Vai se celebrar no pabellón Couto Ferreira en multiusos os días, a semana do 26 ao 30 de decembro.